Que lle di unha boa tisola, tenme frito. Que le dice un peixe a outro? Nada, nada. Doutor, non como, non bebo e non dormo. Porque tengo fame, sede e sono. A nai de Xan lle di a Xan: Xan, frego o chan con lexía, faite un bocata de nocilla. Pon o polo no forno e dalle o biberón ao neno. E Xan lle dixo a súa mamá: Vale, mamá. E sabíades que fixo Xan? Fregou o chan con nocilla, fíxose un bocata de lexía, puso o neno no forno e doulle o biberón ao polo. E cando chegou a nai de Xan, lle dixo a Xan: Pero Xan! Mamá, que o polo está dormindo. Que le di unha pera a outra que la vida es dura. Que hace unha vaca ao sol? Sombra. Que fai unha rata cunha metralleta? Ratatatatatatatata. Mamá, por que na cola me chaman ovella? Porque non sei. As pulgas saían do cine e dille unha outra: Vamos andando ou collemos un can. Un cociñeiro tan feo, tan feo, tan feo que facía chorar as cebolas. Mamá, piqueume unha serpe, cobra fillo? Non, mamá, gratis. Jaimito chega a unha zapatería e lle pregunta ao dependente: Que talla tes este pé? E Jaimito lle responde: A mesma que sentado. Mamá, picoume unha serpe. Cobra, fillo? Non, mamá, gratis. Un home vai a unha ferretería e pregúntalle a dona: Canto custa este dispositivo? 3.000 euros. Isto é unha estafa. Non, señor, é unha estufa. Por que pos o xornal no congelador? Para ter noticias frescas. Era un home que vestía tan mal, pero tan mal, que o chamaban a caixa forte. Por qué? Porque non había quen lle atopase a combinación. Unha nai dai ao seu fillo un bocata de xamón e o rapaz di: Non, mamá, non quere xamón, porque está enfermo. Pero por que dice eso, fillo? Porque onte oínlle dicir a avoa que o xamón aínda non estaba ben curado. Se abre o telón. Hai dos porcos nun acantilado. Un porco se cae. Se cerra o telón. Como se chama a obra? A caída dun perro marrano. Noa, como se di o gato que é auga e afogouse en inglés? Moi fácil, mestra. The cat got a plum in the water, the glu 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 glu, and not mice miau miau. Un neno dinlle outro neno: Picoume unha serpe. E outro lle pregunta: Cobra? E lle responde: Non, gratis. Unha parella va a un museo e a muller di: Que obra de arte máis fea? Pero cariño, pon as gafas que te ten mirando un espello. Ai! Jaimito estaba na clase e a profesora dille: Jaimito, tes que dicirme as vogais. E Jaimito din: Ei, ou. Jaimito, tes que dicirme a. E Jaimito din: Ei, ou. Jaimito, tes que dicirme a ou se non te tiro pola ventana. E Jaimito din: Ei, ou. E a profesora tira a Jaimito pola ventana e grita: Ah! Moi ben, Jaimito, estás aprobado. Que lle di unha iguana a outra iguana? Somos iguanitas. Doutor, quedame 60 segundos de vida. Espérame un minuto e xa te atendo.